No, María, no, sí. Atención ao cliente do Voltas co Prato. Yola, atención ao cliente do Voltas co Prato, número 900, sí, poden chamar... No, hoxe non está Xulio aquí, no, nin Begoña. No, hoxe estou só... Aonde, Yola? A ver, que... No, é que mire, no, pode chamar máis tarde, é que está chamando moita xente agora, sí, en directo, na televisión, sí. Manolo, no, hoxe non vamos fazer programa. Non vamos fazer programa hoxe, porque non pode ser, está chamando todo o mundo, aquí eu non podo estar atendendo todo o mundo, necesito xente que me axude. Eu non dou pa máis. Eu sou unha persoa que se cansa co traballo, además, pero pode parar de soar o teléfono, por favor, é que me estou estresando, por favor, xa. De verdade, é que estou un pouco estresado. Estou un pouco agobiado. Porque hoxe facemos 900 programas do Voltas co Prato! Sí! Vamos! 900 tardes compartindo con todos e todas vós. Por eso hoxe abrimos as liñas de teléfono, as famosas 900, de atención ao cliente, para que nos chamedes, por se tedes algunha queixa, suxestión, mano, algo que contar. Por favor, chamádenos como sempre, porque estamos emocionadísimos, de verdade, de contar con todos e todas vós, tarde tras tarde na televisión de Galicia, e evidentemente, igual que nos seguides en @voltascoprato nas nosas receitas, como sempre, vou chamar aos meus teleoperadores favoritos. Que pasen, por favor. Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Ostras, Que bonitos son estes teléfonos. que guapo estás, Eu teño un mareo con estas gafas. Eu estou mareado, Teño un mareo... Estou mareado, Mira, Paco Mortadelo. Por si alguén non entendeu o tema, o chiste dos 900 programas, non? É o 900, número de teleoperadores. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Exactamente. Vos chamades, falamos con vos, protestades, decides o que queirade, aquí estamos cos nosos 3 teléfonos para que poidades falar con nós como cada tarde. E atención, porque antes da receita, evidentemente, no programa 900, temos que resolver quen é o gañador ou gañadora do noso concurso fotográfico, cesto gastronómico, da nosa cesta de 200 pavos. Pavazos. 200 machacables, aí está a cesta. Así que imoslle dar a roda, señores e señores, bótate para atrás, Begoña. Vamos dar a roda a ver quen é o gañador ou a gañadora da cesta do Voltas co Prato. Que cousas, Estou nerviosísimo, A ver. Martina de Cabana Bergantiños. Un aplauso para Martina, que leva a cesta do Voltas co Prato de 200 euros. Moi ben. Menuda cesta, Sí. Martina de Cabana Bergantiños. Imos intentar, como sempre, falar contigo, vale, durante o programa. Así que, por favor, estate atento ao móvil, ou ao teléfono, ou ao que teñas na casa. Porque pode ser que te chamemos. E outra cousa que vos teño que contar, que non sabedes antes de dar paso á receita, xa sei que estás nerviosos, eu No, tamén. estou buscando cobertura, está ben. Dígame. É que temos sorpresas no programa de hoxe, Sí, home, sí. Van pasar, sí. Sí. Vai haber alguna cousa que... Que nervios. Que non se sean moi raras, Bueno, xa veremos. A Sí, ver que non nos se trae... raras, No, que A estou ver perdido. que nos trae Eli de Soutomayor. Hola, soy Eli, vengo de Sotomayor, vengo a este programa maravilloso. Hoy es un día súper especial y quiero felicitarlos por sus 900 programas. Espero que me sorprendáis con algo riquísimo. Me encanta el arroz, la pasta, la carne, el pescado. A ver qué vais a poder hacer en este día tan bonito. Un besito para todos. Chao. Vamos a dar un aplauso a Eli de Soutomayor, que está hoxe con nós, con a Voltas co Prato, neste programa 900 tardes, acompañándovos dende xullo do 22. Sí. Dende xullo do Madre 22. mía, que non contaba, Quen contaba? Quen Porque contaba? leva chovido, Viñamos pa 40... É nevado, é feito sol. Sí, viñamos pa 40 e levamos 900. A ver, para Eli, neste día tan especial, Julius Matus, que vas facer? Deixa que pense como era. Tagliatelle ao teléfono. É unha receta que se chama así, de verdade. Pero chamase Pasta ao teléfono. Eu vou utilizar tagliatelle. Pero chamase pasta ao teléfono. Pasta ao teléfono. Sí, chamase Vai así. estar no Poder vacilán. buscar. De Vai estar no verdade. vacilán. De verdade que poder buscar. Non te Vale, vacilo. vale. É que Pasta ao leva? teléfono. Leva unhos tomatiños que vamos a escaldar, pelar, e despois saltear con un poquinho de allo, vamos triturar, vamos facer unha salsa de tomate
caseira cun chorrete de nata. E despois leva unha burrata por riba. É super doada de facer, pero super rica. Que rico, Nada especiada, porque un poquinho de sal, un poquinho de pimenta, que últimamente os convidados e convidadas que veñen non queren moita especia, entón dicen, bueno, vou... Vas tranquilizar... Perfil baixo. Perfecto, perfil baixo de Xulio Mato. Pasta ao teléfono, vai facer Xulio. Begoña Vázquez. Eu vin a complicarme completamente a vida. Como che gusta, Como che gusta, Sí, sí. Supli ao teléfono. Que dixo? Supli ou supli, non sabemos. Porque leva un acento que aquí non usamos. Supli ao teléfono, é que é? Non Non sei. sabe, que sabe italiano. Supli. Supli al teléfono. Mira, Vale. que é? Pois é parecido, eu vou explicar no meu idioma. Vale. Vale. O de Ríos, Pois é parecido Cuidado, a unha croqueta, vale? As croquetas de Italia chámanse arancinis, que levan arroz. Pois isto é o mesmo, solamente que leva un pouco de carne picada. Pero vai ser de arroz. E por vai dentro, mozzarella. E ese fío que sale cando tú abres esa croqueta, bueno, esa especie de croqueta, é por eso lle chaman ao teléfono, porque sale como se fora un fío de teléfono. Vai salir? Non o sabemos. Vale, perfecto, gústame cando... Ten sentido, O menos se sí. nos chama ao teléfono. Gústame cando vides a un programa 900 sin saber se a receita vai sair. Está moi ben. Pois... É así a vida. Señoras, señores, cociñamos receitas do teléfono, no voltas co prato, marchamos con Begoña Vázquez, veña. Vamos alá, neste programa... Oh! Hello. Solo escucha. Tómalo. Vámonos. Son las 5 de la mañana y yo no he Dale, Bego. dormido nada. Pensando en tu belleza, en loco voy a parar. El insomnio es mi castigo, tu amor será mi alivio. Y hasta que no seas mía, no viviré en paz. Como empezamos a receita, Begoña? Unha cebola. Unha cebola. Vamos alá. Vamos picar a ceboliña fina. Mira, cebola, champiñón. Un pouquiño de carne picada. É unha receita super sinxela de facer, pero bueno, depois temos que collerlle moi ben o puntiño ao arroz. Vale. O arroz porque ten que quedar, quero dicir... Porque ten que quedar enteiriño, pero tampouco pode quedar moito, claro, porque depois ainda vai levar unha fritura, entón ten que quedar aí... que me entendiches cando fixen... Sí. Que non quede... Sí, que non vale para Como a nada. túa torta. Así. Estaba torcido. Que non quedou arroz así. Tuvemos bastantes complicacións nestes 900, Sí. Cortámonos, queimámonos... Pasounos de todo. Xulio Pasounos de deixou todo. unha huella lactilar na mandolina. Tamén é verdad. Acordas? Ese día eu creo que sí. foi dos días máis espectaculares do programa. Sí, sobre todo para min. Cando Xulio perdeu a huella dactilar. Ahora, chegas embaixadas, fai así, non encontrado, sabes? Eu para renovar o carné a That's última vez non era capaz, non tiña huellas. Que dixo? Sí, cho conto, de verdad. En serio? Sí, mira os dedos. Xa, a verdade é que non tes. No. Cuidado, Podo roubar por aí adiante. Non tes. Teño na izquierda ainda teño algo, pero Pero na dixaxe dereita... que esquer que eres diestro, non dixaxe. Son destro. No, pero co pelo que teño seguramente que deixo un pelo. Por aí adiante. É verdad, eso é verdad. Entón, cebola, champiñóns. Champiñón. Vámoslo picar ben finiño, como se foran grans de arroz. Vale. Vale. Remexei ca cullar de pau, así és capaz. Encanta che cullar de pau, Sí. Gusta. Este é de Oliveira. Regaloume o ferreiro que ven a liar feiras de Esgos. Bueno, que non dixen o teléfono, pero vou non dicir agora, Digo. 664, non empeza por 900. 664 4834 19. Chamádenos ao voltas co prato, non marquedes o 900 antes, vale? Porque é unha broma. Claro. Vos chamada ao número de móvil. 664 4834 19. Recordade que repartimos cartiños e recordade que podedes falar con nós neste día do a voltas co prato número 900. Dalle aí, carne picada. Carne picada aí. Vamos a botar un pouquiño de sal. Casi aguanto 900 programas sin traballar, No, ainda traballaches en algún, Por eso. Pouco. Non moito, tampouco. Pero que? Unha hora en total. Como moito. En 900. De verdade, Mira como lle dou Aí a vai, carne. champiñón, venga. Venga. Dalle aí. Remexe ben. Ay. Canta y no llores, Moi ben. porque cantando se Mira que alegran. encanta. Cielito lindo, los corazones. Podían facer un de mira que encanta chamarte. Sí. Ese é o teu teléfono, Begoña? Sí. Para. Espera. Collo como de Armanda. Atención ao cliente de A Voltas co Prato. Son Begoña, e isto non é unha coña. Hola, buenas tardes. Buenas tardes. Mira, Buenas tardes. Son Elizabeth Marín. Eu chamaba para felicitar
a Xulio e a Begoña. A mí no. Que están facendo todo moi ben. Fan Moitas uns gracias. programas maravillosos. Gracias. Moitas Eu gracias. que quería que fixeran máis de repostería. Eu tamén o Vale. pido, porque a min gústame. Facelo todo moi ben. Biquiños e máis para cañotas, que é simpatiquísimo. Gracias. Eso é verdad. Nada máis, desearos que pasedes un feliz ano e que teñades unhas festas boas e que vos traigan moitas cousas aos Reyes, vale? Ole. Ole, por moitas Un gracias. abrazo para todos e para o programa, que son todos maravillosos. Ole. Moi ben, moitos bicos, Elisa, moitas grazas. Vamos dar un aplauso a Elisa que nos Que chamou. pases boas festas tamén. Que nos chamou ao teléfono de atención ao cliente do Voltes co Prato. E, bueno... Ata logo. Ata logo. Chao, chao, chao. O primeiro, escoita, o primeiro foi unha queixa. Felicitounos, foi unha queixa porque quere que fagamos máis reposteiría. Claro, porque a xente gustalle moito a repostería. Bueno, A mí tamén me gusta, o que pasa que, bueno, xa... non me toca ben. Nos che dá tan ben. Dáseme ben, cañotas. Veña, vamos a deixar a Bego. Marchamos con Xulio Mato, atención, Tomate triturado, botella. Tomate triturado. Podes usar o meu se queres, Fixastes vos... Sábelas Claro, todas. quitache las gafas, É que non... É que... Non te Quitache aumento, pero... No, oféndeme porque estabas moi sexy con esas Moi sexy, non. Parecía mortadelo, cañeta, non te Sí. pases. É probable. Moi sexy, moi Pero, sexy. pero Moi era un Xulio que non coñecíamos, No, nós. claro. Era Xulio... Miope. Sí. Xulio... Hasta ahora coñecedes. Ahora o de O presbítero, presbicia. o presbítero. Coñecemos o de presbicia e hoxe viña o miope. Claro. Pues, Bueno, mira, eu escaldei os tomates, vale? Moi A ben. mesma auga vou guardar para cocer a calda. Esta de aquí, non? A carne, vai decir, madre mía. A pasta. É que estou nervioso por os 900, de verdade, Normal. Sí, sobre todo porque cando hai que facer un ápice, xa sabes que veña máis ou menos. Pasado mal, Estábamos atrás negros. Donde levamos o teléfono? Onde levamos o teléfono? É que antes de nada quero recordar a anécdota de o día que fixemos, creo que foi por San Valentín, que Sí. fixeches ti con Merche aí unha... Cuidado, Tiñas que recitarlle algo Sí, de Romeo e Xulieta. Non é verdade, Ángel, de amor. E Xulio Mato tiña que aprender 2 líneas e non foi capaz de tuvo que ir cunha chuleta. No. Acordaste? Cunha chuleta. É todo, para todo que dá isto. Foi espectacular ese momento. Bueno, creo Madre que mía. temos que chamar a nosa Pero non me engañei, convidada, porque o liches. Home, claro. É con presbicia. Ti lendo taúcaste. Correcto, perfecto. Vamos chamar a nosa convidada de hoxe e recibimos con forte aplauso a Eli de Soutomaior. Un aplauso para ela. Por favor, Eli aquí, por favor. Benvida. Hola, Eli, benvida. Mira Eli, que guapa e nos con estas pintas. Bueno, oye, por lo menos vemos limpos. É verdad, a ver. Vimos limpos. Como dixo un colega meu, duchado estou. Chao, estou. Duchado estou. É perfumado. Como estás, Eli? Muy bien. Bueno, benvida, Gracias. Eres, eu sentiríame super afortunado vir ao programa 900, o sea... Sí, la verdad que sí. O sea, xa estamos... Enhorabuena. Gracias. Xa estamos a 100.000. Que eso xa... Eso está Se aí. chegamos aos 1000 Eso xa é entras... unha pedrada. Entras no hito televisivo xa. Sí. Estás consagrado xa. Buah, que pasada. Veña, conta xa. Non queríamos perder. Eli, eu vouche facer unha pasta ao teléfono, que nunca a fixen. Vou romper con o meu compromiso de facer todas as recetas que xa tiña feito. Vale? Entón, esta nunca a fixen. Pero é moi doada, porque eu fixen cocín a pasta desta maneira, fixen unha salsa moi parecida a esta, entón é unha salsa moi sinxela, pero con tomate. Mira, levaría 4 tomates, pero non vai dar tempo, entón vamos a botar 3. Temos pimenta, sal, unha burrata, un poquinho de nata, os tagliatelli e nada máis. Nada máis, super sinxela e un poquinho de verde. Por que me miras así? Porque ahora estou como se fora teu profesor. De que? Mato del Río. De Pilates. Dígame. Non che dicían así? Os deberes? No, mato a secas. Mato a secas, sí. Vale. Entón, mira, cortamos o tomate como queiramos. Eu vou a facer en trozos un pouco pequenos, porque despois vai ir triturada, vale? Un pouco pequenas para que se nos faga. O ideal é que non estén demasiado maduros para isto, Vale? Que non nos quede unha salsa de tomate tal, que teña un toque ácido. Vale, porque despois se non corrixes yo... No, despois vamos a botar un poquinho de azúcar tamén. Claro. Entón, nada máis fácil. Un par de dentes de allo, aceite de oliva. Os tomates, trituramos, salpimentamos. E a vivir. Ya huele bien y no está É unha hecho, burrata, ¿eh? que máis queres? E vamos a regar tamén queixo curado. Este é o teléfono de Xulio Mato, Este é o meu. Xulio? Se calmaos... Atención ao cliente, a voltas co prato, Xulio Mato aparato. Hola, son Ramona da Laracha. Hola, Ramona. E quería felicitarvos por estes 900 programas. Moitas gracias, Ramona. Felicidades, vos marcastes un antes e un despois na miña cociña. Un Un abrazo, boas festas
E preguntarle de paso a Xulio, por exemplo, que por qué empleando as mesmas cantidades, os mesmos ingredientes, cando fago a masa das orellas, unhas veces me sale crujientes e outras veces saleme máis blandurrias, empleando exactamente as mesmas cantidades. Eso. Saludos e boas festas. Boas festas, moi ben, un bico moi grande, outro aplauso que nos chama a xente, de verdad. Non se retire, Ramona. Ramona, gracias por chamar, felices festas. Pasamos unha encuesta, Ramona, non se retire. Pois, eu penso, de feito, corroborei con Begoña, que eu penso que é tanto pola temperatura ambiente, vou botar isto aquí, que non sei o que. Temperatura ambiente? Claro, do día, como, tanto do día como dos seguintes, que se van conservando, como do aceite cando es fría. Claro, porque se non está ben quente o aceite, non lle vai quedar tan crocante. Vale. Mira que curioso. Digo eu, Pode ser, bueno, Ramona que prove, que o faga na casa, que nos chame outra vez de novo, que estamos aquí para recibila. Eli, entendo que de momento receita ben, pero... Huele bien, ¿eh? Vamos a moverlo un poquito, ¿eh? Sí, mira, vamos a Es que me gusta la cocina. Ver traballar. Hombre. Mira, xa fixeche máis que cañotas Ai, que pesados, que pesados comigo, Eli, vamos con Begoña, veña, vamos con Begoña. Hola, Begoña. Hola, Eli, que tal? Benvida. Muy bien. Bueno, vouche facer como se fora unha croquetiña, Sí. pero que leva carne e arroz. Non sei se probaches algunha vez os arancini. No, pues Bueno, no. pues Están en buísimos, Italia por están moi certo. bons. Sí. En Italia o que fan é facer en vez de unha masa bechamel, fana con arroz, con Ok, arroz en blanco. sí. Bueno, que a veces lle botan un poquinho de curry. Además, son tamén, así moi bo. grandes, verdad? Son grandes, son non en son forma como- de pera. Ok. Nós o que vamos facer vai ser como se foran unhas croquetiñas e chamanlle supli al teléfono porque ao abrila ten que abrir a mozzarella. Neste caso, por vai levar un cachiño de mozzarella por o medio e veño aquí a por todas, porque nunca fixen esta receita. Ah, pues mira. É a primeira vez? Sí, normalmente fago as todas, as que fago, pero hoxe non. Bueno, outra. E a cantidad de arroz, o sea, é importante que sexa a cantidad xusta de arroz, ou non? Bueno, sí. A ver, neste caso son 300, vale? 300 gramos de No, arroz. digo porque senón igual che sabe pouco a carne, moito a carne, non sei. A ver, ten que levar un poquinho máis de arroz que de carne, Chámame. Vale. Iso é o que poñía a receita. Vale. E agora vamos a botar un pouquiño de viño, deixamos levantar e un pouquiño de caldo. Perfecto. Aí. ¿Y la carne que es de vaca, de De cerdo, ternera. mezclada? En este caso de ternera. Ok. Sí, pero podríamos todo usar todo ternera. A ver, Vale, levo moi vale. pouquiño porque leva 200 gramos. Vale. Podríamos botar. Se non nos gusta máis o polo. Se non nos bien. gusta máis, pois imagínate, langostinos. Pois facemos os de langostinos, o que nos guste. Se puede variar, sí. Sí. Pois... É que o importante é o arroz e o tipo de cocción. Depois leva un poquinho de tomate, de concentrado de tomate, que mira, por eso lle dá ese colorciño así. Eli, Huele muy bien. tenche que preguntar cal das dúas levarías para Soutomaior neste programa 900, se hai algunha que che tire máis que a outra, ou... Pues es que me gusta tanto la pasta, me encanta el tomate, la pasta y la carne también con el arroz. Tengo que decidir una. A ver, se non queres decidilo ahora, ao Vale. final do programa, sí. Casi que al probarlo Vale, decidiré. perfecto. Pues entonces, a Tone Sufrido, despois chamamos, bien, vale? Por aí. gracias, Un aplauso gracias. para Eli, que está connosco. Ben de Soutomaior. Bueno, hoxe non é un día calquera na cociña, non señor, porque hoxe celebramos nada máis e nada menos que 900 programas deste recuncho onde ferveron máis potas que nunha festa da parroquia, xa sabedes. 900 programas cociñando, rindo, equivocándonos algunha vez pouca cousa, E sobre todo compartindo receitas feitas con cariño, con produto galego e moita retranca. Aquí vivimos xa pratos de toda a vida, receitas da avoa, inventos modernos e algún que outro, isto non o volvo facer. Tamén deses quedaron polo camiño. Foron 900 programas cheos de cheiros, de sabores, de risas, de amor e humor, e un pouco de cociña. Pero, se algo fai especial este programa non é só o que hai nos pratos, senón a xente do outro lado da pantalla, que cociña connosco dende a casa. Así que grazas por estar aí, por acompañarnos e por facer posible que cheguemos aos 900. E que veñan máis, porque mentres baixa fame, receitas e ganas de pasalo ben, aquí seguiremos coa cociña prendida e o sorriso posto. Mire que cara te lleva. Grazas, señoras e señores, por estar aí e non olvidedes nunca seguirnos en @avoltascoprato. Imos con... Comigo. Empaca. Y solo ten mi número telefónico para cuando te sientas sola y me llamas a mí. Recuerda que yo estaré para ti a todas. Toma. Veña, Moi que ben. vas facerlo? Eu teño un propósito agora para que estamos en Navidades, teño un propósito para Navidad, aprender a bailar un pouco. Bueno, Vou, para ano que ven vou bailar en todos os programas. E non vou bailar estilo pingüino, así, vou bailar de outra Eu- maneira, con outro estilo. Eu confío en Con ti. gracias. Moi ben, así me gusta. Creo que podes dar unha moi boa bailarina.
Sí. Non creo, pero gracias. Po 1000 bailamos un agarrao. Po 1000 estás. Po 1000 non estou, non. Pero me falta outros 1000 máis. Po 1000 unha cousa, po 1000 eu canto, con Kim Barreiros, E eu bailo. e vos, Xulio Martí, bailades. Sí, un agarrao, no, eh? sí, Un agarrao. No, que sea, cualquier cousa. Para, nos están chamando, para. Sabes quen é? Que? Creo que é a gañadora da cesta. Chama aí, collei. Gastronómica. Pero atende ben a xente. Martina de Cabana de Bergantiños, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben, Antes de nada, parabéns, dámoslle un aplauso a Martina, que levou a cesta de 200 machacantes. Está aí, mira que cesta, Martina. gracias. Levas unha cesta Que aí. maravilla. E teño que dicir unha cousa, Tiñamos que gastar 200 euros na cesta, vou contar unha intimidade do programa. A cesta non valía 200 euros, entón escollimos os restos e compramos máis cousas e metímolos na cesta. Para chegar aos 200 euros, sí. Pois, Martina, de verdade, moitísimos parabéns. Nada, non sei se hai algo que queires decir ou alguén que queira saludar. Nada, boas festas e feliz ano e gracias por entretenernos todas as tardes. No, gracias a ti por vernos. Un bico enorme, feliz ano, vale? Igualmente, gracias. Veña, chao, aí está Martina, de Cabana de Bergantiños, que levou a cesta do voltas co plato. Chao. Qué guai, Que cestón, Bueno, vamos alá. Mira, carmaos ben lavadiñas, que nos acabo de lavar. Vas facer as bolas. Facemos as boliñas, sí. Metemos así a mozzarella. Aí. E vámola cerrando, vale? Así. Estas cousas sempre son un pouco delicadas, A mozzarella e o cachiño mozzarella Mira, está mira. moi guai, Menos mal que dixeron, non movar moito armado. Como é? A ver, fai outra vez. No, fago, non me sale. Que che sai, ahora están apuntando. É graciosa a risa de Begoña. Botas yeso é porque tes aí picado o curado. O curado despois pa un plate. O sea, a idea é que isto cando abras pola mozzarella quede como un... Queda como un fío... Vámoslo a intentar, Fío ¿no? telefónico. Fío telefónico, sí. Vámoslo a intentar, a ver como queda. Pero é delicado, delicado. Vale. Unha cousa... É a idea. Ingeniería. Bueno, vou triturar, cañota xa, vale? Estás nerviosa... Vou, Xulio, estás nerviosa porque che saia ben? Sí. Sí, é verdad, porque non quería fastidiala. Non querías fastidiar o programa 900? No. É que quedaría un pouco... daquela maneira, non? É verdad, sí, non podo facelo, Vale. Ou con Xulio Mato, deixamos aquí a... Este é teu, este é tú, Moito me gustan estas melódicas. Estas melódicas. Bueno, mira, non hai trampa, No tempo que levamos o programa. Salsa feita, xa botamos un poquinho de nata, simplemente que ferva, e agora vamos a triturar. Vale. Temos pa aquí. Todo pa aí dentro. Todo pa aquí pa dentro. Vale. A ver se vai, que eu xa topei na medio desmontada e non me fío moito. Estaba desmontada o vaso batedor. Sí. Estaba desmontado. Así que a ver como vai. Non vai... Bueno, tiña que pasar. Tiña que pasar no 900. Que xerades, que xa había moita risa por aí. Estabas a xente rindo xa. Bueno, xa casi está. Olé, mira, aí temos a pasta prácticamente cocida. Espera que isto vai pa aquí de volta. Isto está apagado, sí. Sí. Pasta fresca que está facendo Xulio Mata, pasta fresca. Están deseando que pase algo, É que non pase nada no 900, pois... Bueno, pois mira, xa está. Mira que mira que ben ule. Si cule moi ben, Ahora botámosla de volta para aquí. Si cule moi ben, Entón, ahora que vamos a facer, vamos a relar aí ahora un poquinho de queixo. Vamos botar a pasta para aí, metemos un meneo e despois máis queixo, Isto é unha pedazo de receita, Pedazo de receita, super sinxela. De programa 900, Gustache moito o queixo? Vamos co queixo para diante. Hola. Aí está. Que rico. Entón, mesturamos aí ben e xa botamos a pasta. Perfecto. Para que nos están chamando. Pero podo... Atención, no, isto non é broma, isto é unha mensaxe institucional, Vale. É unha mensaxe... No, que paredes. Pero tengo que sacar a pasta, que se me pasa. Saca a pasta xa. Begoña, vente pa aquí. Espera que tengo que sacar as croquetas tamén. Begoña, por favor, é unha mensaxe moi importante. Ponte aí, É unha Begoña. mensaxe institucional, isto é como sabes. Vamos, sí. Claro. Atención, mirade pa a pantalla, vamos coller. Estou nervioso. Atención ao cliente da Voltas co Prato. Hola, queridos amigos, queridos espectadores de Voltas con Prato. Vaya programa de cocina, maravilla pura, que os sigo muchas tardes, que lo sepáis, Oye, 900 ¡Qué programas, bueno! eso para felicitaros. Soy casi como Masterchef, ¿vais a estar allí toda la vida o qué?
Boas festas. Y os digo una cosa, vaya dos pedazos de cocineros reinterpretando cocina regional, pero si eso es una maravilla. Oye, que me tenéis que llevar allí un día de catadores. Sí. Así que ahí os dejo, que paséis un feliz año. Boas festas a todos. Os quiero. Ostras, un aplauso a Pepe de Masterchef. Que chamou, mandou un vídeo a voltas co prato, No, Sí, señor. Pero Al principio pensei que era Vicente o noso jefe. o xefe. No. Isto xa está dito. Non queda está. aí, non Sí, sí, cae en sí. saco roto. No. Agora ten que vir. Ten que vir. Xa non hai E máis. que ben dixo boas festas. Mellor que moitos Mellor que gallegos. moitos, exactamente. No, además dixo Boas festas. boar. Boar festas. Sí, con boar rotacismo festas, e todo, rotacismo verdad? todo. Sí, Boas sí, sí. festas. Pepe, Moi ben. welcome. bailamos tamén. Sí, Pepe, que esta é a túa casa, podes vir cando queires, cando che coincide pasar por aquí, que vas a un mariscado, que sexa, ves polo plató da voltas co prato, nós encantados de E que comemos sexas, un cocido, non fai falta tanto marisco. que sexa o catador do programa, que veña como de Buah, convidado. que nervios, que nervios. Aí sí que te cagas, Aí sí que no. Ah, Pues non quería decir, pero aí sí que me cago. ves? Xa o sabía. Bueno, mira. Veña, como vai a túa Mira, pasta de Pepe, teléfono? ollo, Mira, Pepe, ollo ten. piollo. Mira pa aquí. Mira que salsiña temos xa aí. Despois ainda llevamos botar máis queixo. Aquí podemos botar as ervas que máis nos gusten. Tomiño, romeo, alfábega. Neste caso, vamos a facer moi sinxela. Un poquinho de verde, de perexil. Vale? E como se chamaba esta pasta? Este pasta al teléfono. Pois, por 50 euros, 664-4834-19, como se chama a pasta que fai Xulio? Pasta ao teléfono. Chamade a voltas co prato neste programa 900, chamade ao 664-4834-19. O teléfono fijo. O teléfono, sí, bueno, pero teñen que chamar ao móvil, Eso é. non? Teñen que chamar ao Sí, móvil. pero a pasta ao teléfono fijo. Seguro. É antigua. A receta. Mal, pois Lo que non sei é por que se chama... Pasta- A de begolla ten sentido polo fío do queixo, pero esta non entendo por qué. Eu que sei, Por que será? Mira, xa nos están chamando. Mira, a ver, por favor, que me estou volvendo a estresar, como ao principio do programa. Vamos ao grove. Eulogio, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como Hola, estás? Eulogio. Como estás, Eulogio? Moi ben, e vos que tal por aí? Estou flipando porque non descolguei a escoito, tá? Que pasada, Increíble, Era o meu, era o meu. Increíble, Era o increíble. Casi alió. Ponte tamén aí, Sí. ponte tamén. Hola, Eulogio. A ver, Eulogio, por 50 eurillos dime como fai Xulio Mato a súa pasta. Como se chama? O teléfono. Moi ben, vamos a dar un aplauso ao Eulogio que leva os 50 euros da voltas co prato, moi ben. Pois... Graciñas, feliz ano, enhorabó polos 900 programas. Moitas Moitas grazas, un bico grande, feliz ano para ti e que entre ben o 2026. Igualmente, gracias, Fran. Veña, un bico, chao, Igualmente. chao. Aí está, Chao, ahora sí que lle colgamos para que lle Venga, va, colguen, non? cola. Aí está, Ahí está. moi ben, De aí vengo de... Non me colgues. claro. Non me... Digo eu. Deixámelo, Xulio, vamos con Bego. Mima, Bego, Petit, acabar, vas a acabar en algún momento. Claro, me va moi complicado, hoxe estou delicada. No, eu vou bailar así. A ver, como van esos arancini? Que non son Hotel- arancini. No, perdón. Supli. Supli ou supli? Supli ao teléfono. Al teléfono. Al teléfono. Non sei como é. Non sei como é. Eu tampouco. Ostras, pois eso tiñamos que ter a lección aprendida. Eu, como non fixen a receta, documenteime sobre por que lle chamaban ao teléfono. Foi o único que pude facer hoxe. Pero estaba ben saber tamén a pronunciación. Si, intentei no, pero non fun capaz. Non o buscaches, pois. Busqueino, pero non fun capaz de... Ah? Non fun capaz de encontrar a resolución. A resolución. Nada, non Do había misterio. do misterio este. A despois seguramente que aparece, aí vai. Aí vai. E máis aceite ferve, Cantas Esa- frituras temos feito, Sí, Fran? cantas huellas de tirar Cantas salpicaduras tes tido, Cantas tes librado. De cantas tes Acórdame, librado. acórdame do terceiro no cuarto programa que trouxe uns zapatos novos. Sí. E según tal, E según tal, almejas marinera. Eso... Vamos chamar a nosa convidada, vamos pedir que se levante, así xa ven unir todo isto, damos un aplauso a Eli, de Soutomaior. Eli, ven por aquí, vamos. Por favor. Ah, no, a Xulio. Bueno, mira que pasta, mira que pintaza ten a salsa. que Rico. Aparte que me encanta. Se botei ben de queixo, que dixeche que che gustaba o queixo. Ahora estou odiando un pouco, Eli. Ahora vamos a llevar así. Estou odiando ¿Por un pouco. qué? Porque me encanta a A pasta. ti tamén. Buah. Pues a ver, a ver. A mí tamén, a mí. A Me mí. encántame. Mira, ahora vamos a poñer aquí a burrata. Oh, Bueno. como se vai a esparcir eso, Xulio Mato? Home, claro, mira, colocámosla aquí. Oh, E xa vamos a abrir.
Vamos a abrir aí, para que caiga por aí. Mira. E non só eso, senón que por arriba lle botamos ahora un poquinho máis. Isto é... Arranca como unha besta a burrata. Un poquinho máis de Baixando queixo. polos tagliatelles. Claro, un poquinho de verde. E mira que... Pinta. máis sinxelo imposible. É moi rico. Moi rico. Acabo de quedar onnubilado coa túa creación. Alegro moito. Vamos a dar un aplauso a don Xulio Mato. Crack, artista, compañeiro e amigo. Despois de moitos programas xa. Pois sí, é verdad. É verdade. Ainda que a xente pense que non. No, pois é verdade. Ainda que a xente pense que non, sí. Que é humor e amor. Non hai nada de... E non é nada en serio. Vamos a ver a Begoña, veña. Esta é a tua cociña. Estou limpiando. Vas limpiar? Sí, que xa está. Aquí, ves, hai moito tempo que non falo do meu amigo Uxío, Bueno, vamos a probar a ver que pasa. Que? Vale abrir? Sí. ¿Cuál abro? Música de tensión. Venga, vamos a abrir este que... A ver ese fío. Atención. Vaya trampo de fío. Vaya trampo de fío. É wireless. A ver, é inalámbrico, é inalámbrico. Que va? Mi má. E aí vai. Non vou sacar máis. Mala pinta non teñen. Mira, e ainda así, aplauso por Begoña Vázquez que merece. Bueno, vamos allá. Algo tiña que pasar tamén, non? Está ben, home, está ben. Algo tiña que pasar. Eli, Está rico. vouche pedir que veñas Traballou comigo un porque montón. chegou un momento de probar e vamos para ali, vale? Veña, espera, déxeme pasar con ela. Sí, Begoña, no. por favor. Sei, Eli, sei. aí á dereita, Aprendí. á dereita, aí na cabeceira. Aquí. Aí. Ai, despois de 900 programas está aquí Eli de Soutomaior para probar dúas receitas ao teléfono. Porque deunos por aí, Os, como se chaman? Supli. Suplí. Pois pregunta de concurso. Al teléfono. Como se chama a receita que fai Begoña no día de hoxe? Supli al que me teléfono. une, 664-4834-9 chamade ao voltas co prato. Eli, cando queiras, podes ir probando as dúas receitas. Pues vamos allá. Vale, dáballe dando. Como se chama a receita de Begoña? Supli al teléfono. Sí. De verdad. É que ás veces penso que se teño que aturar os 900 máis... Oiche, que tempos aqueles, acordas? Fulanito, di que volvo a chamar ás 8, que esté por aí. É certo. Sí. Ou espérate, dille que te espero ali no parque. Mira, aí está. despois de Aí V. está. Para, que nos queda menos de un minuto. Vamos a Vilaboa. Que bo sitio, Pilar, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Eu estou ben, teño aí amigas. Teño a Margarita, a Marga. No público. Sí, é máis a Maruja, que son dúas amigas miñas. Bueno, pues teño nada. a Trini, A ver se podemos enseñar na televisión, si saludan. Si saludan, a mellor enseñámoslo na televisión. A mira, está de... Teño aí a Marga. Bueno, pues Pilar, por 50 eurillos dime como se chama a receita de Begoña. Supli. Moi ben, aí está. 50 eurillos para Pilar de Vilaboa. Son teus amigas. Pilar, un bico grande, gracias por chamar. Feliz ano. Hala, gracias. Caraviño, chao, feliz ano. Caraviño, chao. Veña, pues vamos alá. Con Eli de Soutomaior, despois de 900 programas, neste, quen gaña? Xulio Mato ou Begoña Vázquez? Julio. ¡Xulio Mato! Ahí está. Muy buena. Señoras, señores, moitísimas gracias por estar aí tarde tras tarde acompañándonos aquí facendo cociña, risas e humor no Voltas co Prato Televisión de Galicia. Agardemos chegar polo menos aos 1000. Queden na galega, queden coa galega. Chao. La soledad en esta noche es mala cosa.